Un claro vin por aí polo fondo e digo, é o momento. Collín a máquina, puxeme na parte de diante da casa, Pintar unha vivenda enteira, salpicar todo o forno, construir unha porta e poñer toda a cuberta de lousa en tan só 2 xornadas semella case unha utopía. Agora que parou de chover, o que temos que aproveitar é para pintar, que é o principal. Daquela hai que botar todos unha man e deixar o que estamos facendo e poñernos coa pintura. Xa dixeron que a pintar. Eles colleron a pistola e ala, dale para arriba, para baixo, xa está. E a nós dixeron, ala, pinceliños e a facer os recortes polas ventás. As 7 persoas que habitaron durante toda a semana a vivenda dos Cribeiros puxéronse sen pausa á faena, sabedores do reto maiúsculo que tiñen por diante. Porén, cando saiu a escena certo sistema de apertura e acendido, prenderon de novo faíscas que semellaban xa apagadas. Alex, conta, tes tú as chaves da máquina azul? Non, eu non teño nada. A min quitadesme sempre as chaves, pois non sei. Pregúntalle a Laira. Non, vou mirar dentro, a ver se as deixou dentro, non sei. A ver se non perdestes vos agora as chaves. Carallo, como se puxo Alex cando lle pedín as chaves? Debe afectar bastante perdelas. Xa encontrei as chaves, Xa se encontraches? Sí, que estaban aí dentro. Moi ben, porque agora parece que queredes vos usar as máquinas. Home, a ver, Sempre queredes ter vos as chaves, pois ala. non as queremos usar, hai que usalas cando hai que usalas. E cando lle fun dicir que as encontrei, arrebatóuseme todo. Alex figuraba ofendido por levar a culpa do fracaso da primeira xornada de traballo. Non obstante, esa ofensa esqueceu cando as tripas do Pinche comezaron a berrar auxilio. Adri, e hoxe non haberá pincho? Ainda é cedo, non? Deben ser as 12. Ai, bueno, daquela xa casi ahora. Hoxe non hai pincho. Parece que o apetito do xefe de obra tamén brama pola tortilla. Bueno, agora que xa temos o tellado máis ou menos listo, pois a outra cousa importante que queda por facer é a entrada. Quero poñerle unha porta e a verdade é que non teño moi claro como facerlo, porque non teño piares, non teño... Se queren facela dunha folla, de dúas, non sei, teño que mirar a ver. A porta comeza a aclararse pro xefe de carpinteiros. Mentres enseña a súa montaxe, tenta afianzar a súa singular ornamentación. Carlos fixo na porta unha silueta aí de uns cabalos do demo, que eu pensei que eran mariposas, pero teñen a forma así de cabalos do demo. Fixo unha cousa aí curiosiña, e a porta marca un ambiente así medieval. Bueno, sempre busco algo de inspiración na contorna. Desta volta vin que ela tiña unhas tatuaxes no brazo. Bueno, pensei, pois, non sei, facer algún detalle na porta. Dixo que morbira no brazo e no lombo, entón decidiu facelas. Bueno, sí, porque a ti as mariposas gustan. Sí, moito, moito. E despois van pintadas tamén azul. Curriuse facer pois, o detalle do cabalo do demo, pintalo por dentro de cor azul e ainda por riba, pois mira, conectamos tamén co brazo de Ana. E por fin chegou a hora feliz pros membros de Galicia Bonita. Xa debe ser a hora do pincho, non? Hola, rapaces. Aquí ven un Ui. aperitivo. Le vamos esperando Pa que todo veña o des- día por este momento. A Que comer. remule Xa iso? pensamos que te habías perdido, se íamos chamar a Guardia Civil. Xa me parecía a min raro que non trouxeran nada. E ao final trouxeron. Pois aquí non fallan. Un día empanada, outro día tortilla, este día hasta nos trouxeron croquetas. Táseme facendo a boca auga. Aí non de fame non morremos, imos aí todos listos pa matanza. Os propietarios con experiencia en contratación de persoal saben que coidar o estómago da cuadrilla é fundamental para mellorar o seu rendemento. Casualidade ou non, foi rematar o petisco e aterrar en Senra unha furgoneta repleta de alegría e felicidade.